Nadarín, que conseguiu escapar. Nadarín fuxiu ata as profundidades. Estaba triste, estaba só, estaba un pouco asustado. Pero alí atopou unha chea de fermosas criaturas. E nadando entre elas, Nadarín volveu a ser feliz. Mira, un tiburón. Un tiburón. Dejarlo. Atopouse con unha augamá do cor do arco da vella. Unha langosta que paseaba remexendo a auga. Estraños peixiños movidos por un fío invisible. O bosque de algas que nacían de pedras de caramelo. Unha anguía tan longa que a veces esquecíase de que tiña cola. Palmeiras mariñas de cor laranxa abaneando no vento. Agochado entre as algas, Nadarín atopou unha morea de peixes igualiños a el. Vinde nadar, vinde xogar, vinde ver cousas fermosas. Non podemos, o grande peixe comeríanos. Ai, xa sei, pero imos nadar todos xuntiños, coma se fósemos o peixe máis grande do mar. E así, Nadarín ensinoulles a nadar a todos ben xuntiños. Cada un no seu sitio. E, cando aprenderon a nadar todos como se fosen un peixe xigante, díxolles: Agora eu serei o ollo. Ai. E así foi como nadando nas augas frescas da mañá e baixo o sol do mediodía conseguiron escorrentar o grande peixe. Yeah. Un bico e ata pronto, amigos e amigas.